4 minutos 30 segundos foi o que tardou en despachar a señora Prado o asunto que en teoría traía aquí. O resto do tempo dedicouse a falar do Concello de Santiago. Como lles proe que as mareas democráticamente os desaloxasen do Concello de Santiago? Sí, señora, e teñamos un alcalde limpo e digno que dignifica esa institución e non como fixeron vostedes, que precisamente non dignificaron a institución. Como lles proe, porque pensan que son os donos, por destino divino, dos gobernos, e entón ve, pensan que nos gobernos están tamén ocupas, nos gobernos municipais son ocupas tamén e querenos votar. Vostede decía, se tivera que comunicar cada decisión judicial, colapsaría o sistema. Sí, señor, e se cada persoa con problemas coa xustiza por corrupción fose a reunirse no despacho do Ministerio de Interior ou do Secretario de Estado de Xustiza, tamén colapsaría, pero por eso só reciben os amigos do Partido Popular. Ese é o Estado de Dereito que vostedes defenden. Vaya vergoña e vaya vergoña a súa intervención, a súa iniciativa, etcétera, etcétera. Vostedes o que buscan é engordar artificialmente un problema que non existe para agochar verdadeiros problemas maiores. Dígame, cando veña aquí a falar, cale o impacto en Galicia do incremento de usurpación de vivendas por parte de mafias que se lucran subarrendando ilícitamente propiedades a persoas que precisan vivenda. Aquí conocemos mafias de ocupación masiva durante os últimos anos, os bancos que ocuparon miles de vivendas baixo unha legislación hipotecaria que a Xustiza Europea se cansou de denominar como de abuso sobre os consumidores. Legislación que vostedes tardaron moito en cambiar, hasta que non tuveron outro remedio, amparando os abusos dos bancos durante todos estes anos, que botaron a xente á rúa ano tras ano neste país. Primeiro trimestre de 2017, señora Prado, 6 persoas cada día foron á rúa. 684 persoas no primeiro trimestre, 684 desafiuzamentos, cun incremento do 14%. Ese é o verdadeiro problema que hai neste país. Ese é o problema que precisa de solucións. Solucións que non teñen nada que ver con un problema de orde público. Solucións que teñen que ver con considerar a vivenda como un dereito e non como un negocio da especulación, que permiten vostedes que haxa vivendas baleiras para que non baixen os precios dos alugueres, que permiten os abusos nos alugueres, que permiten os abusos sobre a xente que non ten recursos para pagar unha vivenda, que permiten que haxa xente que día tras día se ten que ir con nenos pequenos. O principal colectivo afectado son as mulleres que viven soas con nenos, e está pasando todos os días, e os conocemos e os vemos cara a cara. E vostedes veñen aquí a preocuparse porque se lle ocupe a unha gran empresa ou a un banco un inmoble. Pois claro que hai protesta social contra estas políticas, porque eso sí que é violencia institucional. Violencia institucional, que vostedes teñan unha legislación hipotecaria que xa hai anos que a Xustiza Europea considera un abuso sobre os consumidores e vostedes se neguen a cambiala. Eso sí que é violencia institucional, señora Prado. É unha cortina de fume, é unha operación artificial, porque vostede veu aquí non diu ningún dato donde hai unha mafia da ocupación que ocupe vivendas habituais de persoas humildes con perigo de exclusión social. Dígame un caso en Galicia donde ocorra. Pode ocorrer en Madrid, pode ocorrer en Barcelona. Aquí, ese é un problema para este país. As mafias de ocupación a persoas de exclusión, si se ocupa unha vivenda dunha persoa humilde que necesita esa vivenda para vivir, avísenos que nos estaremos do lado desas persoas. Como estamos do lado desas persoas cando son os bancos as que as expulsan. E deixen de converter a política social en cuestións de orde público. O problema da desocupación de vivendas e locais e as iniciativas dos movimentos sociais de ocupación non ten solución se se reduce a un problema de orde público. Deixen de enrocarse nas políticas punitivas, invistan en diálogo, invistan en políticas sociais, fagan do acceso á vivenda unha prioridade para a Xunta de Galicia.
Deixen de extraviarse con campañas de agitación irresponsables e propaganda. As nosas cidades non están desoladas por hordas de ocupa, están ateigadas de persoas con problemas de vivenda, que ocupan vivendas precarias, con graves déficits, con persoas que non teñen atendidas necesidades básicas de teito. Ese exército fantasma de ocupas, co que queren crear alerta social irresponsablemente, e repito, e soster unha estrategia do medo para erosionar os gobernos municipais das mareas que chegaron democráticamente para desaloxar gobernos corruptos, nace do seu oportunismo electoral irresponsable, como sempre, como cando chegaron no 2009, xogando irresponsablemente ca lingua deste país e con moitas máis cousas. Vostedes non teñen ningún escrúpulo a hora de facer partidismo. Deixen de enganar a sociedade, deixen de enganar a cidadanía. Claro que existen mafias de ocupa, ademais dos bancos, como xa falei, claro que existen, algunhas son históricas. Unha das máis coñecidas é a familia Franco, que especulan uso unha propiedade que non lles pertence, usurpada ilegalmente o Pazo de Meirás, e vostedes votan en contra de desaloxalos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Sánchez. Ten a palabra...